todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer a EMAO que nos apoia hoxe nesta presentación do último libro de Xavier Rodríguez Baixeras, onde ferve a memoria. Agradecemos a todas e a todos a presenza nesta tarde chuviñenta, na que casi somos todos seres, bueno, me parece que desde hai moitos meses, moitas semanas, somos casi seres de mar, anfibios, como moitas dos seres que aparecen nesta novela, como unha das anguías que aparecen no libro de las, casi somos todos anguías. Agradecer tamén o acompañamento de Pepe Cácamo, que va a presentar o libro con Xavier. E eu nada, decir que para a Galaxia é unha honra acoller o último poemario de Xavier Rodríguez Baixeras, un clásico xa das nosas letras, a poesía, na colección Don Bate. Sobre o tema de libros xa fondarán máis eles, pero, bueno, destacar que tamén levo unhas ilustracións de Baldo Ramos, que están feitas a mantenta para os versos. Baldo Ramos tamén, aparte de ser ilustrador e poeta, leu os poemas e fixo as ilustracións. E realmente, bueno, o libro ábrese cunha man, xa logo explicará o significado simbólico desa man que aparece ao comezo Xavier, que nos dá a benvida ao libro, á casa, que pode ter moitas e diversas interpretacións. Non sei se é un amuleto, unha figa, unha jamsa, se hai algo deso, algún sentido máis profundo na man esta que nos dá a benvida a esta casa, que non deixa de ser unha viaxe a través de unha viaxe cara a oscuridade, seguramente, a través do tempo, da memoria, e seguramente para topar a final a luz. Simbolizado moitos dos seres vivos que poboan a novela, seres de escuridade, como son as guías por un lado e o morcego polo outro, que sempre habitan as tebras. Esa, ante tan ilustres poetas, señores da palabra, pois teolles a palabra e agradezo humildemente a todos vos a presencia esta tarde con nos. Gracias. Se me escoitas el micrófono, prefiro falar así. Vale. Bueno, xa se ve que Marcos Calvelo barre pa casa, quero dicir, para a casa do seu propio xénero, porque nomeou como novela dúas veces, non unha, sen dúas, este libro de poemas. Como é novelista, claro, poesía. Tamén é poeta. Teño un libro. Bueno, pois para mí é un placer enorme acompañar a Xavier, a quen veño acompañando desde hai nada menos que 40 anos, acompañando na amizade, pero acompañando tamén na literatura, na poesía, non? En actos de presentación na que temos estado xuntos moreas veces, tanto falando eu dun libro dele como ele, dun libro meu, e despois facéndonos mutuamente reseñas, naturalmente sempre laudatorias, apoiándonos como membros da mesma grupo xeracional, como amigos. E sobre todo porque Xavier é un dos grandes poetas, xa non só da xeración dos 80, sino, me atrevo a decirlo sin ningún problema, un dos grandes poetas do que levamos a andar desde a segunda metade do século para aquí. E o digo sin pudor e sin rubor, porque o tempo, ademais, o vai demostrar de maneira moi evidente. Ben, o plan deste acto o seguinte: eu ler primeiro os poemas do libro, onde ferve a memoria, a continuación un texto breve, moi breve, que constitúe unha reseña sobre o libro aínda non editado, un texto neste momento inédito, e a continuación vamos tentar establecer entre os dois unha conversa alrededor do libro. Os poemas que leo son estes. Mas, cando foi que mereceron e obtiveron as súas as ferintes? Cando os ouvidos retumbantes? Cando foron multiplicándose en especies conspicuas? Cando comezaron a deixarse iluminar, a visitar as cortes e os alpentes, a pender dos seus muros nas gretas zumegantes? A tebra que responde non cita era ninguna, de cando aínda ápteros, nin fala de que alguén prendese a luz. Ainda non sabedes, se non leitedes o libro, de que seres está a falar Xavier neste poema. Pero iremos aclarando a entidade destes personaxes. E outro poema máis, o que sentiu, o que a levou a se internar no mar, a
nostalgia. Conforme a viaxe decorría en grupo, deixou de ser lamento e aos poucos foi saudade. Ben lavada, de lamas melancólicas, entrou nunha espesa follaxe que absorbía a memoria, outra forma do fusco. E só, a contra todo, asumiu que nesa plenitude a nostalgia, a esperanza, xa non tiña sentido. Bueno, apunto que os personaxes protagonistas do primeiro poema son seres diferentes dos personaxes do segundo. Enseguida ides saber de que se trata. Morcegos e anguías habitan os lugares onde ferve a memoria do poeta. Ao coñecemento poético do ser destas criaturas enigmáticas e abisais entrégase Xavier Rodríguez Baixeras no seu último libro, insólito e original reto de atrevida procura do que resulta un produto literario tan desacougante como feliz en efectos extremos, aos que contribúen as magníficas ilustracións de Baldo Ramos, ao sustrato de base científica que semella derivada dun importante labor documental, superponse a ollada evocativa, a memoria que ferve, tensa, grave no seu discurso desde Centos do Mar, o primeiro libro de Xavier, publicado no ano 81, e a visión trascendente de moi especial significación simbólica que caracteriza a súa voz. Os morcegos, na primeira parte do libro, son os morcegos os que protagonizan os poemas. Os morcegos trazan coa súa danza escura un signo de pavor e maleficio. Pronuncian ameazantes avisos, un tremor que sobrevoa por riba dos corpos humanos. Son seres familiares, habitantes da casa por onde noutros libros de Baixeras vagan as sombras dos devaluceros. Convocan os morcegos o enigma do tempo, definen no seu voo a extraña idade do poeta, tal vez as horas da adolescencia consumida, acaso a orixe mesmo da existencia. A memoria persoal conversa coa memoria migratoria das anguías, que son os protagonistas da segunda parte. A emoción da nostalgia promove a súa aventura oceánica, o seu impetuoso amor polo quimérico, semellante á ansia de navegación por augas nunca usadas ou usadas propia dos humanos. Nós, como os morcegos, como as anguías, somos tamén seres abisais. Asítanse no libro as augas lamacentas, as tebras medoñas do habitante da casa enigmática. A casa enigmática é protagonista tamén de moitos outros libros de Xavier Baixeras. A casa grande, diríamos, situada no lugar de Nois, perto de Foz, enigmática, quen a coñecese terá esa mesma impresión, e desde logo enigmática nos poemas de Xavier. E os morcegos, como veremos a continuación, pululan, voan, circulan por esa casa enigmática. O habitante da casa enigmática, protagonista e autor de Visitantes, un libro do ano 91, e Beira Norte, un libro do ano 97. Vibran as raíces remotas das orixes zoolóxicas de nós, a vida primitiva do submundo. O poeta tentou comprender o significado profundo da existencia de morcegos e anguías, e certos ángulos da propia existencia, co aparello do poema interrogativo, asombrado e rotundo, labrado con gramática de precisión e un uso moi acertado do matiz adxetival. Aporto esta observación porque últimamente estou un pouco, bueno, sabe, porque estou un pouco obsesionado cos adxetivos. A mellor temos ocasión de falar dos adxetivos, que é algo moi importante para nós, non? Si en A Gándara da Noite, libro do ano 87, o ritmo demorado do tren se expresaba con pautas musicais de verso despacioso e a construción sonora de Nadador do ano 95 parecía responder na súa modulación ao esforzado grafear do protagonista. En A Gándara da Noite, digo, o ritmo do tren, que constitúe un motivo fundamental do libro, parece que contaxia, parece que conduce o propio ritmo dos poemas, e en Nadador, que é a experiencia dun suxeito poemático que mentres nada está evocando a súa vida, e eu, cando falei deste libro Nadador, anotei a posibilidade de interpretar o ritmo poético do libro como o propio ritmo físico dun suxeito que nada, dun nadador. Pois ben, aquí a dicción concentrada, case lapidaria,
resolta con frecuencia en versos elípticos de estilo nominal, emparella de xeito natural os movimentos vibrantes e sorpresivos dos seres que percorren as páxinas de onde ferga a memoria. O ritmo quebrado, tecido coa alternancia de versos longos e breves, co uso frecuente de cabalgamentos, temperase co curso fluido das series enumerativas, combinación da que resulta un efecto certamente suxestivo, o propio dun dos códigos poéticos máis sólidos da poesía de nós, desde os anos 80 do pasado século, e por que non desde moito antes, a palabra de Xavier Rodríguez Baixeras, permanentemente renovada, rotundamente firme neste lugar de hoxe onde ferve a memoria. Ben, a partir deste texto, desta reseña, organicei o que podría ser unha entrevista distendida e da que podemos naturalmente marcharnos cando queiramos. As preguntas non son para resposta obrigada, poden provocar todo tipo de comentarios. Bueno, está claro que Xavier, con este libro, como en outros anteriores, se enfronta a un reto singular. De repente Xavier decide facer poemas nada menos que con morcegos e anguías. En principio, dice, que cosa tan, en principio, absurda, extraña, non? Eu coñezo a clave da estrutura, a clave da construcción, a clave do reto, deste reto, pero prefiro que o conte el. Pero xa en... Dime. Podo facer a interpretación do que escoitei? Bueno, pero é que un pouco pronto. No, siga. No, a ver, que a mellor me axudas. Mas eu penso que é un pouco que está afondando no subconsciente humano. Pues naturalmente. Sempre estamos, os poetas estamos sempre dando ao subconsciente. Por eso non temos que ir nunca ao psicoanalista. Sí, claro. Non necesitamos psicoanalista porque somos os nosos propios psicoanalistas. Claro. Bueno, pero si ten razón, hai un mundo abismal aquí, hai un mundo casi, non terrorífico, pero sí hai un mundo de certo medo, terror, angustias infantis, e desde logo pode haber elementos que veñan do subconsciente, non? Sí. Bueno, ese reto, como digo, xa o ten emprendido Xavier en outras ocasións. Cando escribiu A Ganda da Noite, o fío argumental, o elemento temático que vai enlanzando todos os poemas é unha viaxe en tren de Vigo a Coruña. Esa é, digamos, o molde narrativo, pero no libro unitario van aparecendo temas sucesivos conforme o tren avanza, de Vigo a Redondela, de Redondela a Pontevedra, de Pontevedra a Santiago. Eu vivín o proceso de escritura deste libro e prácticamente viaxei con ele no tren. Cando Xavier estaba pasando de Santiago, dixo, joder, ahora me queda o tramo de Santiago a Coruña. Que carallo fago? Porque aí non sei que decir. Bueno, pon ao tren a viaxar de noite, xa está. O sea, chegas a Santiago, de Santiago a Coruña e de noite, e non tens que decir demasiado. E de aí, ben, creo o título A Ganda da Noite, gran medida. E agandan un pouco ese tramo longo e chan de Santiago a Coruña. Pero, bueno, un libro maravilloso. Daquela non estaba aprobado. Non estaba aprobado. Era máis grande. Era máis grande. E é un libro onde van entrando viaxeiros, e se baixan e suben. O poeta fala con eles, unha maravilla. Bueno, un reto de libro de poemas viaxeiros, unha cosa curiosa. E outro é Nadador. Xa vos contei algo sobre Nadador. Se vale facer algo de crítica biografista, diríamos que o Nadador era o propio Baixeras, que en tempos nadaba esforzadísimamente, tú lo sabes perfectamente, en dirección casi a Irlanda, desde Noite, da praia de ali, nadaba. E mentre nadaba, realmente ia pensando, ia evocando momentos dos Que remedio. Que remedio, porque se aburría. Entón ia pensando na súa vida. E desa experiencia vital nace Nadador. Bueno, pois aquí temos este gran reto que é, de repente, meterse a falar de morcegos e anguías. Entón, bueno, podías contar algo de por que se te ocurriu tal asunto e como foi o proceso de xestación e de creación e de avance do libro. Ben, gracias por a introducción e gracias a todos por nesta tarde tan tremenda chegar hasta aquí. Os agradezo moito. Ben, eu sempre, cando escribo poemas, normalmente, bueno, non sempre, pero nos poemas longos ou que incluen un proceso, pois parto sempre dunha situación.
O sea, non me saen os pomas así de golpe, sino que parto dunha situación, é dicir, colócome nun lugar. Neste caso, colócome diante da casa dos meus ancestros, ali na aldea, efectivamente, pero atópome con que, isto é simulación, claro, con que na porta hai unha man. Esa man é a que eu deixei cando marchei. O sea, cando eu marchei desa casa, quedou a man gravada. Entonces, iso é o que simboliza a man. Entón, a man, eu a interpreto como que, ben, deixo a man e entón collo a miña e aplico a man que está ali, que está gravada, e entón vexo que son idénticas, porque ha pasado moito tempo e xa non me acordaba. Entón vexo que son idénticas e penso, bueno, pues, xa que son idénticas, podo entrar. Podo entrar. Entón aí así empeza. E cando entro, falo de algo absolutamente real. E é que unha vez, a principios do verao, dun verao pasado, entrei, acendín a luz e vin unha chea de morcegos voando por ali. Entón isto é a entrada ao libro, é dicir, eu inspirei-me nese feito. Pero isto está ben, sí, bueno, é unha anécdota, pero eu penso que o poeta o que debe facer é transformar esas anécdotas, darlles un aire simbólico, un tono simbólico, algo especial, o sea, algo que nos leve a algo, non? Algo que trascenda, diríamos, porque en principio que unha persoa entre nunha casa e vexa, é un pouco raro así ver o morcego voando por ali, pero ainda non é suficiente, porque pode pasar. O importante é que hai que, de alguna maneira, sair desa situación. E entón de aí parte o libro. Entón, que é o que pasa? Que fago eu con esos morcegos? Moi fácil, derrubalos. Entro na casa e casi non podo entrar porque está todo cheo de morcegos no chan. Que son, simboliza isto, os vós que desde tempos inmemoriales están trazando eses animais. E entón, claro, eu entro e atópome con ese dilema. Que fago agora? De aí entra xa unha serie de, diríamos, de meditacións e de observacións de cousas que poderían pasar. Vexo ali o meu irmão, que morreu, pintor, con cual, bueno, non vexo, falo con el de unha maneira, mira, aquí estou outra vez, ti que non pudeches regresar, pero eu regresei a casa, en fin. Entón eu pensei que un día, falando cunha amiga de Foz, libreira, deu noticia dun libro sobre morcegos. Falamos dos morcegos e deu noticia dun libro sobre morcegos. A mí me gustabache. E ese libro logo adquirín. Foi escrito por un naturalista, un biólogo da zona. É un libro que se chama El dilema de Spallanzani e outras curiosas historias de murciélagos. Entón, ese libro é un libro francamente interesantísimo. Fala de cousas, dos costumes dos morcegos, e a partir de aí eu empecé a fabular en cousas que eu vía nese libro. Entón, claro, o libro realmente non ten unha orixe, diríamos, non foise escribindo a partir de experiencias que eu ia lendo. Entón, claro, enseguida chamou a atención fenómenos dos morcegos. Por exemplo, eu non sabía que os morcegos son capaces de voar dunha maneira alucinante. O sea, son capaces de voar, ascender tan alto, que parece ser que ás veces entre o guano que deixan os morcegos teñen aparecido
plumas de paxaros brillantes. A que se debe isto? Debe ser fundamentalmente a que devoran, diríamos, as peitugas dos paxaros que andan por aí emigrantes ou que van de migración a grande altura. Outro fenómeno que eu non coñecía ben, que é moi coñecido, supoño, naturalistas que dixo que aquí naturalistas saben de sobra, pero claro, eu non sou naturalista. Por exemplo, como se orientan, unha cousa que me chamou a atención, porque Spallanzani, que foi un naturólogo moi importante do século XVIII, italiano, pois quebrou a cabeza para saber por que aqueles bichos eran capaces de orientarse na oscuridade, non? Como era posible eso? E entón, claro, co tempo, pois, eu li nese libro que emitían gritos, os morcegos emiten gritos, pero gritos que son prácticamente, moitas veces son de outra dimensión, o sea, son inaudibles para nós, moitas veces. Únicamente, a mellor, bueno, somos vellos, xa menos ainda, xa non vimos nada, pero a xente nova pode chegar a verlos ben e tal. Bueno, o eco que provocan eses gritos denuncia a presencia da vítima do morcego, non? Que vai ser inmediatamente devorado, que dura 3 segundos, o acto ese, desde que detectan hasta que o devoran, comprende, o apapan ao bicho que seña, pode ser un cínice, pode ser unha mosca, un mosquito, pois 3 segundos pode durar. É dicir, todos estes fenómenos a mí me chamaron moita atención, e entón eu poeticei todo eso, sinceramente, poeticei porque me pareceu como moi interesante. E logo as anguias. Ben, logo veñen as anguias, sí. Pero quería insistir un pouco na cuestión da situación, porque a situación é interesante. Cando ti falaches da Gándara da noite, non? E de Nadador, bueno, estes dos libros partiron dunha situación. A Gándara da noite partiu unha viaxe, efectivamente, de Vigo a Coruña, pero claro, eso fai no calquera. Solo ser un poema sobre. Efectivamente, o importante é, diríamos, que a partir desa situación hai que preguntarse cousas. Na Gándara da noite preguntei, por exemplo, vamos a ver, e se resulta que despois da Gándara esa de Santiago, ou despois de Santiago, incluso antes da Coruña, bueno, imagínate que o autor, o poeta, ten memoria do lugar onde partiu, e entón explica, sabes que vai cun fillo e dice, mira, non te preocupes, porque vou contar como foi a cousa. E entón, contalle como era a cousa e contalle como vivían aquí en Arrabaldo do Norte, comprende? Aquí en un Arrabaldo de Vigo, perdón, do sur. E entón, como vivían? Non dixen do Norte, non sei. Bueno, non, é Arrabaldo do Norte. No, porque no novela de Ferrín é Arrabaldo do Norte visto desde Vigo, pero se tú estás de viaxe cada Coruña ou lógicamente cambiar o nome o título do libro de Ferrín. Efectivamente. E isto, entón, esta sensación que dese libro é que a viaxe esa é un proceso que non acaba nunca. É unha volta, é un proceso cíclico. Bueno, pues, por poner un exemplo da situación. A situación é unha viaxe, pero logo isto hai que inventarse algo, non? Fabular, de alguma maneira, con afán poético, porque muchas veces os símbolos non están claros, é dicir, hai que de alguma maneira pois, provocar unha certa inquedanza, non? No lector, da lectora. Ben, Nadador, estaré un día na praia de Lois, e pensei, e que pasaría agora se eu me lanzase ao mar? Que a xente te miraría
No, pero quebrantarse o mar e que tivera resistencia para estar un mes. Ou máis. Claro, comprende? Eu sei que fixeros. Morrería de fame. No. Morrería de fame. Morrería de fame. Morrerías de fame. Morrer, sí, pero eso non... Eso no es político. O cachito. Fame, sí, morrería de fame, francamente. Sí. Pois a situación, pero quero dicirse que partes dunha situación, non? Que é importante, o preguntarse por algo que, porque iso vai aparecendo no poema. Pois, por exemplo, no libro Nadador, pois hai un momento en que che pois, a través os algazos, as algas, mira para baixo e de repente ve a súa infancia ali, as casas de pues, aí aparece aí, non sei, de cando hai a Tarragona aparece a casa de Tarragona ali, comprende? Se aparece moitas cousas, é dicir que hai toda unha, digo dicir que é parte dunha situación. É unha situación e iso para mí é máis importante. Que máis había? No, a pregunta era sobre como empezaches a concebir e logo a xerar o libro, ¿no? Pero xa máis ou menos sobre os morcegos quedou claro. A pregunta, a segunda parte da resposta sería servir para que nos digas algo das anguías. Vale. Que aparecen. Vale. Hai outro libro, por lo menos. Vale. É dicir, hai outro libro porque, vamos a ver, hai un libro dun tal Patrick Svensson, que é un sueco, que eu vi un escaparate unha vez. O libro chamase El Evangelio de las Anguilas. Un libro interesantísimo e ademais moi ben escrito e sobre todo moi ben traducido, que a veces a xente non se dá conta deses detalles, pero non nos damos conta, pero eso é importante. É un libro moi ben traducido e moi ben escrito. Aí tamén nese libro aprendí moitísimas cousas, moitas cousas. Pero claro, eu de alguma maneira procedín, a medida que iba lendo o libro, que iba a esa parte, acabei ca outra, empecé esta, diríamos, unha segunda parte, pero claro, me di conta de que a mellor no libro dividir o libro en dúas partes. Aquí las anguilas, aquí os morcegos e aquí las anguilas, comprende? Me parece unha cousa moi elemental, o sea, moi interesante. E entonces, pois, pensei que unha maneira de facelo sería non bruscamente, sino introducindo a anguía no mundo ese dos morcegos e, sobre todo, reducilos a formas. É dicir, que realmente en que se distinguen, non? Pois podemos pensar que, vamos, sí, non se parecen en nada, non se parecen en nada, pero se se parecen en algo, é que os dous se poden reducir a formas. Por exemplo, o morcego sería unha clase de morcego que se chama tagarida, e unha clase e o nome científico da anguía, pero non da anguía, da larva da anguía, que se chama leptocéfalo. Entón, claro, son quedan reducidos a esos dos nomes. Entón, así, pouco a pouco, vai ser distinguindo. Pero a algo se tenían que parecer, sí, claro que se parecen algo. Parecese en que? Pois que son animais do escuro. Animais do escuro, animais, diríamos, marxinais. Porque tanto o morcego é un animal marxinal por excelencia, pero a anguía tamén. A anguía, desde que chega a costa, en forma de angula, mexón, en galego, pois e bota aquí 7, 8 anos, e vaise desenvolvendo,
Ainda é un animal moi marginal, é dicir, ninguén sabe da súa existencia. Bueno, deixa de ser marginal cando se frita. Aí, as anguías de... As anguías de Puntes, perto de Ourense. Puntes? Algo así. Son riquísimas, non son nada marginales. Pero bueno, era broma. Vale, de acordo con eso. Si non, me gusta moito. A ti te encanta as anguías, non? Muchísimo. Hasta as comín aquí en un sitio en Vigo, que verdad? Sí. O sea, a mí me encanta, sí, pero bueno, eso non ten nada que ver. Entonces, pues eso es as similitudes, nada máis. Bueno, ben, está claro que o libro nace dunha incitación vital, persoal, individual, subjetiva, que entraba na casa, con esa pegada da man na porta que repites en 3 poemas de libros distintos, como eu investiguei, xa chudísimo. Descubrí 3 poemas nos que aparece a mesma man sobre a porta da casa de Nois. E esa man como unha especie de signo de poema visual, casi, que sirve para ser reconhecido. Casi, en fin, unha técnica pre-tecnolóxica, pero casi parece unha célula destas actuais que te recoñece o rostro. A man se identifica como... Eso aparece aí. Tú entras na casa despois de ser recoñecido pola tua propia man e te encontras cos morcegos. E aí nace o libro. Antes de a luz, porque... Vale, sí, tiñas un pouco de menos. No, non eres nada. Por tanto, o libro é concebido a partir dunha experiencia puntual, que eso nos pasa moito. Pásanos moito, que de repente unha experiencia puntual non te fai ver só un poema, fai te ver un libro inteiro, como nos acontece a veces, non? A veces, sí. De repente, unha experiencia fulgurante, unha experiencia... Bueno, é un pouco o que chamé situación, non? Claro, unha situación. Unha situación que é poética, en sí, claro, que tú intúes como poeta. Sí, así. A ver... Esto me pasa con la pintura. A pintura, claro, con todas as artes, con toda a creación. Sí. É a intuición. Sí, porque as artes son fenómenos moi intuitivos. Claro, é a intuición. Rápida, instantánea, pero bueno. Pero, fixadevos, isto acontece cos morcegos, non coas anguías. Porque o libro medra, o libro construíse a base dun complemento de lecturas. Absolutamente normal tamén. Pero lecturas que o poeta asume como vivencia propia. Non é cultura superposta. Non é poesía culturalista non é cultura superposta. É a experiencia lectora vivida desde a emoción, porque Xavier, cando ve aqueles morcegos que o axitan, que axitan o seu mundo poético, e, ademais, unha amiga lle aconsella a lectura dun libro, xa entra na lectura dese libro como outra ollada. Non é a ollada dun estudoso, é a ollada dun poeta que quere saber máis sobre morcegos e que vai incorporar desa experiencia de lectora experiencias emotivas, emocionais. Bueno, e entón, unha vez feito eso, aparecen as anguías por parentesco, porque son seres da noite, eu creo que tamén porque son algo visguentos, non? Sí, home, realmente, cando eu vin a escaparate os libros sobre a anguía, a mellor é que xa intuía que me podía interesar. O sea, que tiña alguna relación, ainda que fora eso, non? O visguento, o escuro, algo así, escondido. Bueno, tú dixeches moi ben, son de alguna maneira seres marginais. Bueno, esta segunda pregunta realmente xa está contestada por Xavier, porque quería saber eu como combina, e está moi claro que o combinas moi ben, que o equilibras moi ben, o sustrato científico, o sustrato as túas lecturas de libros científicos coa experiencia persoal, coa evocación. Bueno, está máis ou menos explicado, xa o explicaste. Entón, quería falar agora do símbolo. Xavier é un poeta simbolista. Eu penso que de todos nós, da nosa xeración, eres o que máis traballaches o símbolo. De tal maneira que a experiencia vivida, a experiencia transmitida, non se conforma co nivel superficial, co relato dun acontecimento, coa evocación dunha experiencia, ou, como neste caso, coa construcción dun libro a partir de morcegos e anguías, senón que o poema trascende, a palabra trascende cara ao simbólico, non? Permanentemente. E, entre outros valores simbólicos que os morcegos teñen aquí, que eu pude albiscar, está o enigma do tempo. Os morcegos convocan o enigma do tempo e hai un verso no que diz que definen
a extraña idade do poeta, dis nun verso. O sea, o tempo casi en términos mayúsculos e logo a extraña idade, concretamente a extraña idade do poeta. Esos son os morcegos que convocan ese tipo de valores simbólicos. Sí. Bueno, en primer lugar, quería decir que eu non concibo unha poesía sin símbolos. Para mí é a base da poesía, non? Ou unha das bases, non? Os símbolos. Entón, que significa, non? Que significan os morcegos? Que significan? Tampouco se pode explicar, porque evidentemente hai moito de intuitivo, pero tamén hai moito de inefable no símbolo, non? Podemos dicir, bueno, isto significa tal, pero esa visión de tal cosa significa tal xa está moi superada. Hoxe en día o símbolo non é únicamente algo que representa algo dunha maneira tal, sino que simboliza algo, pero diríamos dunha maneira moi inefable, ou incluso algo que está que se ofrece ao lector ou a lectora, diríamos, para que interprete de alguma maneira, porque non se pode decir que sexa algo que significa algo en concreto. Pero eso sí, eu creo que unha poesía desnuda, desprovista de símbolos, a mí non me interesa. Pode ser moi ben, e hai, de feito, hai non moi boa, pero a mí non me acaba de convencer, porque va un pouco outro camino. Entón, efectivamente, eu creo que, de todas maneiras, hai moita relación entre o morcego e o tempo, non? O sea, estes morcegos que voan na casa, digamos, pero ten un voo que podemos chamar de centrípeto, que é un voo que sempre voa, como se son os anos que estiveran na casa, etc. O sea, como hai unha especie de ciclo que se vai pechando pouco a pouco, non? Tal e cual. E isto ten a súa importancia, esta cosa. Pero, por outra banda, está tamén que o voo morcego aturde. Entón, como aturde, tamén ten bastante que ver ca idea do poeta. Entón, eu recordo unha época da miña vida que a mí máis se sentía aturdido. Por exemplo, entón, creo que é a época da extrañidade e a adolescencia. Porque eu na infancia quero pouco. Queres pouco? Sí, pouco. O sea, creo que se existiu, deu existir, xa non me acordo, comprende? Sí, pero non me acordo moi ben. Si, pero a mí non é verdade. É dicir que, sí, non creo moito na infancia. Eso que decía, la patria, Rilke decía que la patria del poeta es la infancia, ¿no? Bueno, por un lugar non vi escrito eso nunca. No. A mayor, Cita apócrifa. Sí, Esa de Rilke, sí. Non dixo Rilke. ¿Qué? Non dixo nunca eso, que va a decir? ¿Qué decía, verdad? Aparte que a Francia Rilke foi bastante jodido, o sea que... Aparte de... No, bueno, jodida no. Bueno, vestían de nena... Vestían de nena, ¿no? Unha infancia complicada. Con unha infancia complicadinha, pero bueno, tampouco para tanto, O vestían de nena porque a nai quería ter unha filla e de repente Sí. Rainer. Sí. Ben, bueno, pues deixemos esta. Entón, tengo un pouco esa idea de adolescencia, ¿no? De aturdimento, por así decirlo, de atordoamento, tal, ¿no? Que máis había? Bueno, un símbolo. Sí. Pero claro, sí, efectivamente. E agora se establece a diferencia. A diferencia que é a segunda parte, ¿no? O símbolo da anguía, ¿vale? A anguía é un símbolo que non se centra en sí mismo, sino que como é navegante, avanza, se delonga no seu periplo. Prende? Porque claro, a anguía hasta que morra ali na eclosión, que ten a eclosión nos argazos, pasa un tempo hasta que chega ali. E chega bastante fastidiadinho. E entón, pois claro, chega a eclosión tal. E entón, pero bueno, pero é un avance, digamos que é un avance cara unha quimera que non ten nada que ver con Morfeo.
O morcego o único que lle interesa é papar. Comprende? O morcego o único que lle interesa é bueno, o letargo, tá? E logo papar, copular, comprende? E dormir. E iso é como todo. Bueno, máis ou menos como os humanos. Máis ou menos como Pero bueno, pero quero dicir que o seu comportamento non é igual ao morcego, ten un movimento diferente. Ten unha briga, ademais, unha briga migratoria que é un coñazo de casa. Efectivamente, eso é outra cousa, eso é outro tema tamén. Sí. No, é que ti, cando falas das anguías, falas do impetuoso amor polo quimérico. Claro. E relacionas ese impetuoso amor polo quimérico coa propia vida humana, na que tamén nos movemos impulsados polo quimérico. Efectivamente, sí. Porque, en certa maneira, eu creo que a anguía dentro dos símbolos, dentro do tipo de animais, é moito máis parecido a nós, en certa maneira. Porque nos ten parece que funciona como un espírito. Nos morcegos non vexo moito espírito. En cambio, nas anguías, sí, vexo que funciona un espírito, porque lembrar que ten que marchar ao lugar onde naceu, eso é bastante alucinante. Últimamente por eso hai, diríamos, na poesía hai cosas que son intrigantes, e agora tendemos moito a decir, bueno, pero estaba no seu ADN, estaba marcada, comprende, desde o seu nacimento. Estaría marcada, pero vaya manera de marcar, quer dizer que, o sea, sí, bueno, vale, pero a mí eso non me interesa. O sea, a mí o que interesa é que se señora un bon día, desperta, bueno, desperta non, se sinte unha inquietude, eso explica moi ben unha grande, que está, que é outra cita do libro, Raquel Carson, que foi unha famosísima naturóloga, que era americana, aunque a maior parte da vida era estadounidense, pero a maior parte da súa vida facía en Canadá, porque investigaba ali. Rachel Carson explica moi ben, como, pero non explica científicamente, porque ten un achegamento emotivo moi grande, emocional, e explica a todos os animais. Foi a que máis loitou contra o ZZ. E entonces Rachel Carson explica moi ben como un bon día a anguía estremécese e sinte un desexo impresionante de volver ao lugar de orixe. Eso non hai ADN que me explique a mí. O sea, posiblemente será eso. Igual que los emigrantes. Igual que los emigrantes. No, pero los emigrantes emigran por necesidad. No, pero cuando vuelven no es por necesidad, es otra necesidad. Bueno, no es la necesidad de irse, sino la necesidad... No, pero eu falo cando marcha, Digo yo, la anguila tendría ese... No, pero, perdona, eu falo cando... A pulsión de marchar. A pulsión de marchar ao lugar de nacimento. A pulsión de retornar. A pulsión de retornar. A pulsión de retornar, sí, pero de retornar ao nacimento. Claro, pues eso. Desde Bueno, simbólico. Claro. Sí, lo que pasa es que hay una diferencia. Claro, pero bueno, desde simbólico eso, y volver a casa, ¿no? En el sentido de que la decía la migración desde un punto de vista probablemente biolóxico o ser humano tamén. Eu estou sentindo esa pulsión de volver a casa. Mais a miña situación socioeconómica é certo, é moi animal. Chega un día no que sientes que volver. Aí hai outra componente que son que ten metamorfosis, é dicir, pasa por distintas vidas, é dicir, sí. a da angula, a da A leptocéfalo, angula, depois a amarela, non? sí. A gris, tal, sí. Entón, non se pode mirar tampouco como un ciclo perfecto, senón como unha especie de nebulosa de círculos, non? Concéntricos que poden... Parecese, antes falaches do carácter centrípeto dos morcegos, a anguía é un exemplo de centrífugo. Está no río e ala. A aventura é a cruzar o mar enteiro para irse a...
despois de ter vivido varias vidas distintas, porque as metamorfosis en realidad non é unha evolución, é dicir, son varias vidas distintas, porque todo se reordena no propio organismo. Moi ben, como se nota. Eu querería que Ese foi unha paréntesis egocéntrica, non máis, non preocupes. tuviésemos tempo para que Xavier lea algúns poemas e tamén para que, bueno, xa tamén intervimos, pero para que vades máis abertamente. Entón, quero, espera, déxame concluir referíndome aos aspectos, algúns dos interesantísimos aspectos técnicos do libro. Non hai poema, sobre todo non hai boa poesía, sin un traballo de oficio, de boa construcción, de bo traballo de imaxe, de ritmo, de música, etc. Non? Xavier xa o ten demostrado abondosamente ao longo de toda a súa vida. E eu reparei en estes poemas no carácter interrogativo, hai moita pregunta no libro, pero é unha característica da poesía de Xavier, a pregunta permanente, pregunta retórica, sin resposta moitas veces, non? En esa línea de procura, en esa línea de indagación, en que consiste fundamentalmente, ademais, a poesía de carácter simbólico, porque, como dixetes antes, o símbolo non é un instrumento, un aparello dotado de dúas caras, a cara A do real e a cara B do imaginario, como nos ensinaban os libros da literatura. É outra cousa, é un construto, ademais que ven do máis remoto, tal como Jung os explicou en El hombre e su símbolo, ven do máis remoto da humanidade, forma parte da vida, non só da literatura, o símbolo está no folclore, o símbolo está nas creencias, o símbolo está na nosa vida de todos os días. Pero o símbolo non é un instrumento unívoco, sino que sirve para incitar, como ahora mesmo acabamos de comprobar, lecturas diversas. O símbolo é polisémico e ademais difuso. Bueno, pois, decía eu, o carácter interrogativo da poesía de Xavier ten que ver con eso, coa posición do poeta que anda indagando, procurando respostas que sabe que nunca vai conseguir. O poeta pregunta e nunca hai, afortunadamente, nunca hai resposta, porque se houvese estaríamos no dominio de outro tipo de saberes, de outro tipo de coñecimento, máis racional, máis reflexivo. E en este libro tamén está moi conseguido o ritmo quebrado, que eu decía, se pode tal vez conectar con eses voos circulares e insistentes dos morfegos, de alguna maneira, bueno, aquí estou facendo a unha reviravolta un pouco fantasiosa, pero bueno, nada, si podías falar un poquinho dese carácter interrogativo da tua poesía. No, creo que dixeches ti xa prácticamente, é dicir que eu utilizo bastante así a interrogación como unha maneira de indagar, de preguntarme sobre certas cousas, non teño unha explicación así, sino que simplemente é unha retórica, de alguma maneira. Unha retórica, no buen sentido da palabra, no sentido de que un sistema de preguntarse sobre tal. Pero non creo que teña un trasfondo. Non pregunto por trasfondo, sino como unha característica da tua poética, unha clave da tua poética. O que pasa é que últimamente, efectivamente, aquí neste libro eu síntome como máis exixente a cuestión formal, o sea, es decir, creo que a mí non me funciona ben, creo, o poema así elixíaco, escrativo, a mellor un tempo, poder funcionar en narrador, pero últimamente xa non estou. Quero decir que sí, que empiezo tal, pero non intento, non. Entón, procuro, diríamos, efectivamente, unha forma despida, unha forma... Creo que nos pasa un pouco a todos. A todos, non? Sí, a certa edad. Bueno, a mí sí, non. No, eu creo que bastantes poetas maiores, varios citos, como nós, tendemos a forma cada vez máis espida, máis directa, máis concentrada tamén. Máis concentrada. Cometimos excesos de mocidade. Sí, cometimos excesos de mocidade, é moi característica da mocidade, querer epatar. Entón, como empata un poeta? Como brillas co exceso, non? O poema longo, cheo de símbolos, de metáforas, o poema excesivo. Pero sobre todo, o que máis notamos nós, é, sobre todo, de formas baleiras. Claro. O sea,
Claro. Verbalismo. Verbalismo, puro verbalismo. É dicir, entón, eu intentei fuxir disso, Claro. ese verbalismo, e o procurar unha forma de explica, pero onde o que se pon de verdade, o sea, Claro. ten o seu sentido, Claro. ten o seu sentido. Eu creo que intentei iso, non? O cual non quere decir que eu non sinta unha gran admiración por poetas, entre comillas, verbalistas, Bueno. Decir, home, claro que sí, no verbalistas, pero sí poetas Sucesivos ou... excesivos ou surrealistas, Surrealistas. incluso que o significado non está claro en absoluto, Sí, sí. pero que sona moi ben, está moi ben traído, e sobre eso tamén teño a miña admiración. Sí, sí. Eu admiro, por exemplo, Olga Orozco, que é unha poeta argentina, é unha poeta extraordinaria desde o punto de vista, ¿no? como formal, e é unha... e sabe, é moi sensual no tempo. Bueno, o Neruda, por exemplo, ou San John Pers, bueno, son poetas de verso longo, de verso de discurso Sí, pero me dilatado. refería máis ben a esta estética surrealista Sí. que moitas veces hai poetas que sí que a controlan. Sí. E outros que parece que a controlan, pero non a controlan. O sea, entón eu, por eso, para fuxir desa historia, como non me vai, pois procuro crear poemas que teñan para que sean precisos. Sí. Bueno, podías lernos algúns poemas. Si vou ler algúns... Pode quedar A ver se queda o tempo. para coloquio. A ver se queda o tempo. Sí. Non me ven. Mal cheguei, desde o bordo do nada en sobresalto, vexo a folla da porta onde ficou gravada aquela mão. Aplico a miña, son idénticas. Ben podo entrar. Ao dar a luz, os infinitos vós, abatidos e amoreados, coutan o avance. Eu tamén preciso de as, aínda que sexan de cansancio, para sobrevoar os gritos de agudísima frecuencia que únicamente a mocedade foi quen de escoitar. Os gritos de orelludos, os seus ecos que os orientan a un pó de adelaíñas, na noite alimentada polo cheiro do almizcle, confinada por tan exigua luz. Espacio onde converxen pavor e maleficio. Quen, na súa desgraza, pode escapar do que naceu sen niño, de quen non asistiu a súa orixe. Aquí mana o segredo da noite. Aquí a noite escarba inveterado instinto de caza. Aquí difunde o bo dos seus esmolecidos amuletos. Comproba, irmão, a auténtica razón do meu receo a entrar na casa. O tempo sobrevoando, o afán, a vida aínda por cumprir. Os voadores abatidos, novos, advirte, observa o que se foi, e como a ti non puido regresar. Por máis que o tempo avance sobre o herminio, afloras, vertes sombra carnal, falas e recoñezo a voz, e sinto que alguén furga na inminencia dos meus despoxos. Se eres en procura de alimento, ascenden vertiginosos, e en pleno voo devoran a peituga do paxaro migrante. Se por entre as feces outro día
escintilan as plumas da incauta, exhausta presa, é porque xa merecen o aluminio do sol. Mas cando foi que mereceron e obtiveron as súas as ferintes? Cando os ouvidos retumbantes? Cando foron multiplicándose en especies conspicuas? Cando comezaron a deixarse iluminar, a visitar as cortes e os alpendres, a pender dos seus muros nas veretas fumegantes? A tebra que responde non cita era ninguna, de cando aínda ápteros, nin fala de que alguén prendese a luz. Son de nós, e irredentos como o seu sono. Xuntos, na deitume de sílex, agardan o crepúsculo. Congregados en turba, el ruidoso tumulto de díscola alianza, apertados, impuros. Esquecémonos, mais reaparecen súpeto para nos lembrar a vida que flúe no submundo. Vida breve, fuxiron do curso quieto oculto dun río que sen foz permanece no escuro. E o seu antigo sangue estiñou neste pulso sen ritmo e sen medida e claudicante rumbo. Mas se aínda vivimos, saberémolo un puro amanecer de agosto, no espasmo dun segundo, antes de detectaren o ruído profundo das entrañas da terra, previo a un solo convulso. Son nosos, como os cínifes que papan, son soturnos, escoitan o liscáncer de ver no pasto húmido. Son estas rimas agres, reboando nun murcho libreto de opereta, disfraces de defuntos actores. Son actores, son empáticos, mudos, entre a néboa que brota no proscenio caduco deste tempo. Na primavera silenciosa reboan sobre a lama, onde ferve a memoria das anguías. Non encontran os ecos, nin aquelas a sombra do borrón. Os chíos son confusa algarabía, unha maraña de áspides na primavera silenciosa. Criaturas que, como a lenda, sospeitan que se apagan nas súas as raídas, no seu débil saín, a que na sombra purifica e doura e silencia, con nostalgia de sal e de crepúsculo, de cínice e miñoca, até deixalas reducidas a formas, da vida leptocéfala. Larvas que as ecuacións arrastran vagarosamente cara a nós, e xa medran e se mesturan e habitan amarelas a auga doce do escuro, e flúen anos, e deveñen adultas, solitarias, reptando de regato en regato, mergullando de caneiro en caneiro ou ben na lama, até sentiren a bragada da fin, as osaín da saudade, e xa grises devalan cara a foz, e cobreguean procurando a meta de saída para un longo periplo até os bosques mariños da vida e da consumación.
na beiramar, ao corpo peonio asteropeo, co ventre aberto tras cruel combate, acudiron a fin de succionar a graxa dos seus rines, conta a lenda. E tamén algúns peixes entre as augas abolitas. Elas non eran peixes, eran fuscos salín que friccionaban para se reproduciren e que, de tempo en tempo, transpiraban. Ninguén sabía para qué. Ninguén as concibía navegantes, só cobras de alma gris, e líneas amansadas polo deus do arrepío. Que ácido, que fado, que querenza, se imprimiron periplos, que molécula decidiu afastar a inmolación. Noctámbula atravesas ecos remotos, sombra perforada por espasmos de falsa luz, cardumes brillantes, mares aflorando. Ti debaixo, que ácido ou malfado, que querenza. Turbada canta unha voz. Se souberas como eu teño o meu corazón por dentro, non me dabas unha fala, non tiñas o atrevemento. O que sentiu, o que a levou a se internar na mar, a nostalgia, conforme a viaxe decorría en grupo, deixou de ser lamento e aos poucos foi saudade. Ben lavada de lamas melancólicas, entrou nunha espesa follaxe que absorbía a memoria, outra forma de fusco, e soa contra todo asumiu que nesa plenitude a nostalgia, a esperanza, xa non tiña sentido. Pois ata entón, adulta e prateada, provista dun anaco de conciencia, só atopara sentido no pavor a unha sombra, a do corvo mariño, desde a Sirte, mergullada seguido o seu peteiro, a intención de alcanzar. E tamén, finalmente, en que tiña conciencia, e conciencia pesada, e críase capaz de saberse nun fondo sen que xamais a visen nua, nin na desova, nin moito menos case disipada. Hai unha extraña fe en certas criaturas, unha fe de orixe inaccesible para quen dorme ou vela. Hai unha dor no peito, como unha contorsión exasperada, e un gran berro abafando, unha ansia retida entre lamas. Hai un amor que mesmo incógnito procura o seu cumprimento na aventura oceánica, unha soidade innata, impetuoso amor polo quimérico, polo fatal, polo que aínda soa e conmove. Mas tamén foi preciso entorpecer os ritos fecundantes das especies, exercermos de humanos, borrarmos o perfil que manifeste na gravura das horas a sordidez
da nosa complexión. Foi-nos preciso enmascarar o rostro coas pústulas que revelan un egoísmo inxel, conxénito, e profanar o niño abandonado polo cuco que el mesmo envileceu. Encher de atrancos a fluidez dos ríos e aplicar unha acerba deslembranza ao brillante enigma das migracións e súas dádivas, para ao final esabentar con luz dos alíxeros ratos os vós debilitados por unha noite demasiado frágil. Alguén, tal vez, quería iluminar a súa dor. Voou e xa era tarde. Gregaria fun dun bando que se orienta e flutúa no seu inexistir. De min só fica este fragmento, mar, estas larvas. E último, acordo do soño máis oblicuo, no que a punto estiven de por o pé nun ritmo morto. E na secuela escoito antigas as e o murmuriño das augas de Irinia coas que confluo para un turbio destino. Si alguén quere